Era un galego auténtico que quería moitísimo a súa terra e que fixo todo o que puido por ela. Ramón de Valenzuela era un home do Deza, é dicir, da terra do Deza. Da terra do Deza quer dicir que el naceu no Pazo da Viña, se criou e viviu aquí, pero non só no entorno exclusivo de Bandeira, senón que el era un home que concebía toda o que hoxe chamamos a comarca do Deza. En toda a súa obra está presente sempre esta terra, está presente como paisaxe, como lugar onde se desenvolven moitas accións das súas novelas, está presente tamén na idiosincrasia dos seus personaxes. En xaneiro de 1934 empeza a colaborar na emisora local, Radio Pontevedra, cun personaxe creado por él, é dicir, Pepe dos Cestos, un pouco na liña daquel Xosé Mosquera, o vello dos contos, que era para contar contos en galego, que se emitía un horario despois de comer, que daquela era cando máis radio se escoitaba, e Ramón pois xa se fixo famoso pois en todo o ámbito local. Vino por primeira vez no Colegio León XIII, en Vila García, onde eu era alumna. Había ido a facer uns contos en galego. E, bueno, fora moi grato todo aquelo. Pero, bueno, nada máis que nos conocimos como eu tiña por entón 14 anos. Utiliza ese pseudónimo, Pepe dos Cestos, para relatar historias. Para relatar historias faino nas feiras de Bandeira, como espectáculo popular, faino en Radio Pontevedra, faino tamén, incluso acompañando o coro Airiños do Ulla en algúns lugares como casinos desta comarca. Esta é unha actividade que Valenzuela abandonou porque recibiu críticas dicindo que daba unha visión un pouco folclórica do labrego. Detrás de todo estaba, sobre todo, o seu activismo cultural e o seu activismo galeguista. De feito, un acto frustrado organizado na Estrada. O acto foi plantexado con dúas intervencións, unha do tal Pepe dos Cestos, que era Valenzuela, e na parte política outra intervención de Ramón Valenzuela xa como membro da dirección das Mocidades Galeguistas de Pontevedra. El mesmo toma conciencia da necesidade da creación de unha escola para adultos na que el colabora xustamente en Bandeira, é dicir, xustamente na casa que construe a Sociedade Proescolas de Bandeira. Esa actividade eu creo que tamén está moi vencellada a outra actividade que desenvolve entre a mocidade de Bandeira, que é a da creación de un pequeno grupo de teatro. Os maiores detectaron a súa gran capacidade. Ramón, na Estrada, foi o elexido nada máis e nada menos para dar o mitin con Víctor Casas e Castelao. É dicir, que a personalidade de Ramón de Valenzuela queda marcada pola confianza que os líderes do Partido Galeguista lle deron para participar nas máis importantes campañas políticas, tanto das eleccións da Frente Popular como da consecución do Estatuto de Galicia.
a partir de aí, de comenzar a Guerra Civil, pois eu quedei marcada para sempre por todos esos feitos ocurridos na Guerra Civil. Es que xa non houbo unha volta atrás. Salimos e refuxiámonos en Francia, vivimos ali 3 anos hasta que empezou a Guerra Mundial e tuvemos que salir para Argentina cos meus pais. Eu para entonces xa había conocido o que despois foi meu home, Ramón Valenzuela, e desgraciadamente el non tivo posibilidade de chegar a Argentina, porque cando xa iba a embarcar en Marsella, pois a policía española coa policía alemana, que xa había ocupado Francia, pois detivérono e trouxerono a España. En canto á evolución literaria, que de algún xeito ten que ver coa evolución política, eu diría que o Valenzuela, que cada vez está máis comprometido coa causa da esquerda, vai facer unha literatura que tamén se inscribe nesa causa, porque a súa primeira novela, Non agardei por ninguén, basta saber que é a primeira novela en lingua galega sobre a Guerra Civil. Valenzuela é autor de 3 obras significativas. Non agardei por ninguén, unha novela publicada en 1957 pola editorial Citania que dirixía Luis Seoane en Bos Aires. Logo unha segunda que se titula Era tempo de apandar. Tamén unha visión histórica, real, de primeira man dos feitos que aconteceron no período da Guerra Civil e na época posterior de exilio, fundamentalmente, non? E o que lle pasou a él en primeira persoa, as súas vivencias na cadea, o sufrimento que tivo durante estes longos anos e, sobre todo, esa vida que poderíamos cualificar case de película que levou él. Era moi observador de tipos populares da zona súa, da gran comarca de Lalín, tipos populares ás veces pintorescos, pero cuidado, o aspecto pintoresco é un aspecto máis cando se achega o escritor Valenzuela, e hai un personaxe que el coñeceu e que seguramente adornou, que é o Naranxo. E sobre o Naranxo publicou varios relatos nas revistas de América, sobre todo en Galicia Emigrante, que dirixía Luis Seoane. O título dallo un personaxe, un tolo, coñecido en Lalín, que incluso hoxe aparecen referencias en refráns ou ditos populares, son cousas do Naranxo, onde era un personaxe que aparece en todas as obras de Valenzuela e que, digamos, un personaxe un pouco que non está ben da cabeza, e que se considera millonario, non? Pero o que fai o Valenzuela realmente é, a través dese personaxe, pois, de alguna maneira, introducindo unha serie de ideas, ou unha serie de pensamentos e de reflexións de cara ao lector. A súa obra responde a un grupo de producións moi significativas dentro do que é a literatura do exilio galego. É dicir, a narrativa que se realiza que se escribe fundamentalmente en América, que ten como referente moi marcado o carácter testemuñal de todas elas. Ramón de Valenzuela e a súa obra encaixaría, polo tanto, nun contexto no que aparecen outras obras, como pode ser a obra de Antón Alonso Ríos, penso no Señor Afranio en especial, ou as obras de Silvio Santiago, ou O Silencio Redimido, por exemplo, que son obras que, polo tanto, fan como un grupo especial dentro da literatura galega. Era tempo de Apandar trata dos prisioneiros que hai na explotación mineira da Brea, do Wolfram da Brea, sobre todo asturianos. Aí hai máis elaboración, máis traballo. De toda maneira, non herdei por ningún testimonio interesante, está ben escrito na linguaxe rica que hai nesta comarca, a que el pertencía tamén, e todo isto. Pero para min é máis completa como narración literariamente falando, e tamén como documento, eran tempos de Apandar. O discurso político está moi presente. O que non quere dicir que a súa obra narrativa sexa maniquea, no sentido de que tampouco forza na súa narración en exceso o
ese maniqueísmo do bo e do malo, no sentido que poida resultar case grotesco, senón que fai con bastante naturalidade. Nese sentido, a súa narrativa lese con agrado e con facilidade. Era o narrador que necesitaba proxectar a súa vida, as súas vivencias, que era o seu tempo da guerra, que era o seu tempo de apandar despois, que era o seu tempo de proxectarse ante a sociedade coa súa inmensa capacidade de comunicar e de ser un individuo a disposición dos máis, con toda a hermosura que tiña, en todos os sentidos, tanto pola palabra, como polo físico, como polas súas actitudes, como polo seu compromiso coas xentes. Cando Ramón saleu da cárcel en libertad provisional, máis ben era prisión atenuada, e como non tiña ningunha posibilidade de salir para ningún outro lado, fora de Galicia, pois pediume que viñera para casarnos. E decidíme a vir. Vivimos 5 anos en Galicia, tivemos os 2 fillos, e cando pasados os 5 anos, en vista de que xa rematara a guerra e non había ningunha posibilidad de que as cousas cambiaran neste país e que todo continuaba exactamente igual e que os aliados aceptaron perfectamente a Franco para a vida eterna. Entonces decidimos que non había nada que facer e que era mellor marchar. E marchamos para Buenos Aires. Está en AGEA, moi activo de AGEA, Asociación Galega de Universitarios, Escritores e Artistas, onde daba Alberto Vilanova clases de Historia de Galicia, Economía de Galicia Antonio Baltar, de Literatura Galega Rafael Dieste, de Lingua Galega Blanco Amor. Valenzuela daba clases de Xeografía de Galicia. Ele é o que imparte clases de xeografía aos mozos novos daquela, a Pérez Prado, a Neira Vilas, a Ricardo Palmás. É un escritor que cultivou con éxito varios xéneros literarios. Eu diría que fundamentalmente a narrativa, en segundo lugar o artigo, en terceiro lugar o teatro, pero en Valenzuela temos un gran orador. Xa tiña sona antes do 36 de gran orador, como tamén tiña sona de gran contador de contos. Hai, polo tanto, unha oratoria lúdica, unha oratoria festiva, que en todo caso o que quere decir é que el era un home que tiña o dominio brillante da palabra oral. Nos empezamos co teatro galego, fixemos varias obras, non? E despois tamén se fixo, xa digo, que dirixiu a Eduardo Blanco Amor a obra de Ramón, As Vaguas do Demo. Eu participei nas dúas e foi unha experiencia moi bonita, non? Apréndese a vivir, apréndese a valorar, apréndese a memorizar e apréndese tamén, claro, a ter un impulso de resistencia nos países que se viven e de sobrevivir para voltar, porque iso é sempre unha cousa que está presente en todos, voltar. Valenzuela ven no ano 65 a explorar o terreo, quere saber cales son as condicións de Galicia e en xeral de España, e debeu de ver aspectos positivos para que eles poideran reintegrarse ao país natal. E así o fan no ano 66, pero non en Galicia, en Madrid, onde supoño que as circunstancias para exercer a profesión de profesor eran quizáis máis favorables que en Galicia. Esa é a razón pola que queda en Madrid. E en Madrid vai exercer como profesor,
pero o certo é que el sigue na loita clandestina comunista e recordo que no estado de excepción do ano 68 el estivo preso. Impartiu uns cursiños de como enfrontarnos coas masas, coa xente coa que contábamos, para poder emitirlles a nosa mensaxe e a nosa cousa. E entón eu sei que aquilo fora moi útil para todos, que era un encantador de serpes ou de quen se presentara. Era guapo, tiña un discurso quente, era un home próximo, pero sincero, é dicir, non cabía a posibilidade de aparente engaño, era a entrega, é dicir, víalo diante de ti e daba a sensación de que era a entrega absoluta de todo aquilo que che fixera falta nun home que se expresaba e que era hermoso por dentro e por fora. Era un home limpo. Eu recordo que dixen unhas palabras cando o enterramos en Portonovo, hai xa bastantes anos, lamentablemente, que o que máis me sorprendía e me engallolaba de Valenzuela era o seu ollar limpo. Nesa limpeza non podía haber ningunha forma de mezquindade. Ramón era incansable con todo o que fose de Galicia, con todo o que fose da súa terra, con todo do que foi, do que había sido, quixéramos que voltara a ser